O escritor vigués Daniel Landesa proclamouse gañador do 8º Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, coa súa obra Nena Pingüín, un recoñecemento que se consolida como unha das citas destacadas da creación literaria infantil en galego. A obra foi escollida por unanimidade polo xurado, que salientou a súa calidade literaria e unha historia protagonizada por nenos e nenas con enfermidades, tratada dende unha perspectiva afastada do sentimentalismo e do melodrama, incorporando humor e diversión. Tanto a calidade literaria era unha das máis relevantes e logo polo feito de que contaba dun xeito distinto ou que se sae un pouco da habitual, pois a protagonista acaba hospitalizada, comparte hospital con outros nenos hospitalizados que teñen cada un a súa enfermedade e o seu problema, pero está narrado dun xeito distinto, é dicir, os nenos ni sequera aparecen cos seus nomes e apelidos, aparecen neno pingüín, neno bólido, nena transparente, fai referencia moito ás enfermedades que cada un deles padece. É unha forma de contar pois un pouco distinto, un tema que en principio a mellor pode parecer un pouco manido, escapando do sentimentalismo, do melodramático, e ao final un grupo de nenos que están hospitalizados por distintos problemas, pois non deixan de ser nenos. O xurado estivo integrado polo director de edicións da Editorial Galaxia, Marcos Calveiro, pola vicepresidenta da Asociación Cultural Barbantia, Encarna Pego, e polo gañador da edición anterior do premio, Óscar Reboiras. Dende o Concello da Paura do Caramiñal puxéronse en valor tanto o labor do xurado como o alto nivel das obras presentadas nesta edición, na que se rexistrou un aumento de participación pasando de 30 a 35 traballos. Este ano volveu a haber unha participación boa de 30 e pico de obras, 35 obras. Bueno, estamos aí na trintena, tamén o ano pasado, non? Os había chegado máis ou menos. Entón, bueno, estamos moi contentos desde o Concello que este premio pois siga así adiante con este número de obras, a ver se cada ano pois vamos crecendo un pouquiño máis. O Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro chega así á súa 8ª edición, cun certame que busca promover a literatura en galego, dar visibilidade a novos autores e autoras e render homenaxe a Xosé Carlos Mosteiro Fraga. O galardón está organizado polo Concello da Pobra do Caramiñal, en colaboración coa Asociación Cultural Barbantia e a Editorial Galaxia. Como recoñecemento, Daniel Landesa recibirá un premio económico de 3.000 euros e verá publicada a súa obra dentro da colección Árbore de Editorial Galaxia. Penso que vai a ser unha obra que merece a pena ler como todas, e a obra se chama Nena Pingüín. Eu creo que vai a ter un mensaxe e é importante, é un pouco o que buscamos, non? Porque ao final os libros que gañan o Carlos Mosteiro van a unha colección, que é a colección Árbore, pero van a un público que é moi necesario porque levan aí unha mensaxe e son uns nenos e nenas que é necesario transmitirlles pois estas mensaxes que hai na sociedade, non? Con este novo premio, Landesa suma outro fito a unha ampla trayectoria literaria e contribúe a fortalecer a creación infantil en galego, achegando novas historias a un público cada vez máis amplo.